moitísimas grazas por acudirdes a esta rolda de prensa de presentación das 10º luas de outono. Como vedes, temos aquí unha mesa conformada tanto por José Manuel Sarde, concelleiro de Culturas do Concello da Coruña, Susana Seivane, música, que vai presentar o seu disco justamente aproveitando estas 10º luas de outono, Saleta Goi, a viúva de Manuel María e presidenta da Fundación Manuel María, e o seu secretario Alberto Anselo. Imos falar moi brevemente entre os 5, para darnos así as pinceladas do que significa neste caso un 10º xa aniversario deste acontecemento excepcional como é Susana Seivane. Teñen sido moitas artistas as que teñen musicado pezas de Manuel María, tantos como que o teñen convertido no poeta galego máis musicado despois de Rosalía de Castro. Isto é unha honra inmensa, non? E nos agradecemoslle enormemente de todo o corazón a Susana Seivane que agrande un pouquiño máis este repertorio ou incorporar algúns poemas de Manuel María ás súas pezas, non?